con as súas músicas, con as súas notas, de decirnos tantas e tantas cuestiones, dende Cabral, aquí na parte alta da cidade de Vigo. Pero mesmo ahora, aquí connosco, o grupo de Pardavila, gaitas, música tradicional galega, afondado nas raíces das nosas tradicións, son quens tamén de volver con as súas notas a lanzar. Eu conocí este grupo a través do padre Fernando, jesuita, bueno, non tuve en ese día así unha relación con eles, pero sí estuve enterado de toda a súa labura. Dende logo, sempre pensei que un educador é máis que un profesor. Un educador non ensina só conocimentos. Un educador transmite valores. Un educador transmite o senso da vida. Gracias.